Os Ancares e o Courel, dous enclaves naturais unidos no maior proxecto científico e turístico de Galicia que vende por en marcha a deputación. Oxetivo? Nun proxecto de dinamización do territorio da montaña, falamos de, da Reserva da Biosfera e falamos tamén da, da de Natura de Ancares Courel. A acción é unha das iniciativas definidas no Plan Estratégico de Turismo da provincia. Tras presentarse en Cervantes, o deputado de Turismo Expertos Explicaron hoxe na Estación Científica de Courel as actuacións que se desenvolverán nun espazo de máis de 100.000 hectáreas a maior zona de estudio de Galicia no ámbito turístico. A Fundación Provincial ten posto en marcha unha serie de, de accións para conquerir que a nosa provincia pues, teña ese, diseña, ese destino turístico que todos queremos que, que seña. Atuarás en un total de 16 concellos e o proxecto constará de dúas fases. A primeira de certificación arrancará este mesmo mes de outubro E a outra centrarase no desenvolvemento de actividades específicas no territorio.